son chamadas cidade e diocese do Sacramento. Como consecuencia desta grande tradición e da súa importancia non só para Lugo, senón tamén para o resto de Galicia, xurdirá a ofrenda do antigo reino de Galicia ao Santísimo Sacramento. Dende o ano 1669 na Catedral de Lugo, o domingo seguinte á solemnidade do Corpus ten lugar a ofrenda do antigo reino de Galicia ao Santísimo. Maniféstase nela a vinculación histórica entre Galicia e o Santísimo Sacramento, e que agradecemos todas as galegas e galegos pola protección que nos tedes brindado dende a orixe dos tempos. Pasaron xa 348 anos da primeira vez que se celebrou esta ofrenda, pero non podemos vela como unha de tantas tradicións que perduran só por arraigo. A ofrenda do antigo reino de Galicia ao Santísimo Sacramento permanece vixente porque seguimos sendo maioría aqueles que defendemos o noso valor como pobo firme e asentado nas súas raizames,